Que a medida que vai avanzando a campaña cada vez máis claro que podemos chegar a ser determinantes para a conformación do novo goberno municipal. Por lo tanto, estamos encantados. Este é un esforzo colectivo. Sempre decimos que se está facendo con tracción animal porque non temos outros medios, pero con ilusión e con ganas está indo moi ben a campaña. Mira, aproveitando o día, queríamos comentar dous aspectos relacionados co ámbito local, defendendo o comercio de proximidade e fundamentalmente os tres mercados municipais que se encontran os tres en un estado de abandono moi considerable. Levamos moito tempo denunciando isto, non se dan pasos firmes nunca, tanto na Encaranza como en Retimil como no Central da Madalena, e creemos que vai sendo hora, primeiro, de abrir unha interlocución clara cos operadores dos mercados, segundo, de poñer en marcha un plan de mantemento que levamos reivindicando desde hai moito tempo para que o que lle chaman pequenos detalles, que é no que se debe ocupar o Concello en primeiro lugar e logo facer os discursos, pois se faga caso e, sobre todo, se faga o que sempre decimos, as cousas coa xente, coa participación da xente. Sí. Que tal? Bos días. Hai cidades que teñen unha clara vocación industrial e desde o ámbito municipal é necesario acompañar esa vocación industrial. É o caso de Ferrol e por eso a Marea de Ferrol se está comprometendo tamén cos sectores industriais na idea de lanzamento dun viveiro de empresas para poder promover espacios de ámbito local que teñan capacidade industrial para seguir xerando oportunidades de emprego. Os concellos non poden quedar á marxen desa política e, polo tanto, nós desde a Marea de Ferrol apostamos por esa idea clara que é algo transversal a todas as mareas. Nos espacios que temos vocación industrial en todo Ferrolterra, creemos que é fundamental que o Concello se implique a hora de fomentar o asentamento de novas empresas, de empresas que teñen relación con aqueles sectores que xa son fortes, neste caso na ría, co que ten que ver tanto coa construcción naval como coa eólica mareña singularmente, como con un tecido productivo que ten carácter industrial e que non pode abandonar a ría. Tamén a necesidade de chegar a acordos con outras administracións para fomentar ese asentamento industrial, algo que nos está pasando. E quero recordar tamén que aquí na cidade de Ferrol o goberno do Partido Popular a nivel da Xunta de Galicia tivo oportunidades que deixou perder e, polo tanto, facemos un chamamento a toda a xente que está decepcionada en Ferrol, tanto co goberno actual como con gobernos anteriores, que ten na Marea de Ferrol unha alternativa de ilusión e de coherencia. Nós dixemos que viñamos a política a promover, en primeiro lugar, o emprego, en segundo lugar, unha idea de remunicipalización de servizos que eran de carácter esencial e, en terceiro lugar, a comprometernos coa participación cidadá. Ben, pois estos son marcas distintivas que estamos levando a cabo e, fronte a eso, temos outras alternativas que non chegan nin de lonxe a cada estas expectativas. Quero chamar especialmente a atención con relación ao Partido Popular, que se está volcando tamén, con esa idea de que por presentar a alguén que foi hasta agora conselleiro vai ter algún tipo de oportunidade, e quero recordar a xente de Ferrol que o único goberno dunha cidade que hubo do Partido Popular na anterior legislatura non conseguiu sacar adiante ningún dos orzamentos e que ademais tivo serios problemas de xestión como foi o caso de Ourense. Por lo tanto, nós pensamos que é hora de ofrecer tamén xa unha alternativa que teña o ámbito progresista como seu núcleo fundamental e que, por lo tanto, seña a Marea de Ferrol chave de goberno para que a cidade de Ferrol non quede atrás, non quede perxudicada unha vez máis por políticas de abandono da ría como sucedeu hasta agora por uns e outros gobernos.